Bos días a todos e a todas. Pasamos a celebrar a convocar o pleno ordinario do mes de marzo coa seguinte orden do día. O punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Está todo ben? Sí, nada, sí. Votos a favor? E... Charo, unha abstención. Unha abstención. Vale, pois hai que decir en contra. Abstención. Charo, sí. O punto número 2 é dar conta dos decretos da alcaldía. Supoño que os recibiron. Sí. Telles un vistazo, non vin nada que me chamara a atención. O punto número 3 é mocións. Hai 3 mocións presentadas polo BNLA. Pasamos a debatirlas. Se César cando queira. Bueno, eu unha presentei onte, non sei se hai que votar a urxencia ou... A ver, nesa moción, se queres empezamos por esa. Esa moción, a nós non nos importa votar a urxencia da moción. O que pasa é que eu case lle emplazaría a que metera no pleno seguinte, porque eu sei que a Xunta está facendo un traballo e está recollendo mostras tamén con unha empresa de augas, a mesma empresa que fixo o Ministerio de Transición Ecolóxica, e de momento non hai nada en firme. Eu falei pola mañá precisamente a raíz de presentar a moción, falei que a Xunta, dime que están ainda traballando, queren intentar delimitar as zonas concretas, pero que é o Ministerio que ten que... Están traballando co Ministerio agora mesmo. Entón, eu, se quero, votámola a urxencia e debatímola, pero eu casi, polo ben de todos e tamén dos bandeiros, sobre todo, que temos que darlle algo en firme, temos que decirle algún dato en concreto, e agora mesmo non o temos. Entón, como dixeron que podían tardar entre un mes ou 2, igual no pleno seguinte, que en maio, igual se podemos decir algo. Sí, mas ten que saber porque xa acaba tamén o plazo para... O que pasa é que agora mesmo a Xunta o que me din é que están facendo eles análise das augas, porque parece ser que nalgún dos concellos onde declararon zona vulnerable non hai contaminación só de nitratos e purins, senón que tamén hai fecais. Entón, ten que ver en que se basaron o Ministerio para declarar esas zonas así. Entón, están facendo un estudio en profundidade e eu creo que é mellor... Bueno, emocionar un pouco peso, porque a verdade que non está claro nin... Non hai nada en firme. As analíticas estas que fixeron foron outro ano 16 ou 19, claro, pasaron xa 6-7 anos. Por iso a Xunta contratou agora unha empresa que está facendo os estudios en todos aqueles concellos que están declarados como zona vulnerable, non se están facendo algún máis. Pero nada en firme non hai, está sobre a mesa todo e agora mesmo é algo un pouco no aire. Nos chamaron a unha reunión os alcaldes e alcaldesas dos concellos que foron declarados vulnerables polo Ministerio, pero non hai nada en firme. Non temos nada por escrito, ni nada que estamos declarados como zona vulnerable. Por lo tanto, tamén a información que lle podemos dar aos gandeiros agora mesmo é moi pouca. Xa o sei. Por eso a moción era pouco, eso para ver se... Pois eu o que lle podo dicir é iso, pero se quere volver a presentar no seguinte, entre todos podemos ter xa unha información máis exhaustiva, porque de feito Néstor Rego, o seu diputado, na roda de prensa que fixo outro día, tamén pedía información dos estudos das augas. Nadie sabe casi nada. Non, está todo no aire. É algo que non se concretou. Entón, como queira. Nós non temos ningún problema, o que pasa é que neste caso o noso voto sería en contra porque non temos datos suficientes como para poder falar de nada. Porque non hai nada... O que si a Xunta pretende é que acotaras, facer unhas zonas en concreto e acotaras o máximo posible, evidentemente. Tanto a Xunta como nós temos que estar cos gandeiros, eso está claro, é o sector primario, pero a ver que pasa. Vale, todos nada.
Como que emplazámoslo para o seguinte? Ou modifica despois se hai que modificar? Claro, se non se vai a ver. Se modificaran moitas cousas, se foi que habrá máis información, que é o mellor que presentamos outra. Claro, igual se presenta de outra maneira. Vale, pois entonces haremos a queda emplazada para... Ya la quité. Vale, despois das que estaban registradas en tempo, empezamos por a moción para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construcción da macrocelulosa de Alpre en Pablo de Rey. Se puxeron o décimo. Pero, bueno, imos seguir insistindo porque, bueno, parece non ser. Bueno, que que non é nada bo para o país e para o medio ambiente. Entón, nada, paso a ler os acordos xa. Sí. Ese porque xa é un pouco extensa. Temos de todos. Sí, por eso, xa desde entón ler os acordos. Primeiro, expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altre, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría de Arousa. Segundo, condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Terceiro, solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galicia outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. Cuarto, instar ao Goberno municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a asistencia da veciñanza, as convocatorias e movilizacións sociais contra este proxecto. E quinto e último, dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Bueno, nós imos insistir hasta que consigamos parar esa bomba que nos quedan plantar aí. Sí, bueno, penso que por parte do Partido Popular que están a favor, están axudando, como parece que foron unha empresa pública daqui do noso país, unha empresa privada portuguesa, cada ano la quixeron, mandáronla para aquí. Bueno, nós temos claro que é perxudicial para o noso país e loitar con todo para que non se construa, para que non se implante aquí. Claro. Bueno, vou votar a favor, porque, sinceramente, para resumir un pouco, parece un delito contra a naturaleza, sin duda ninguna, e que bueno, pues ben, está ben dito, pareceme que, pese a que eu non a nivel estatal e a nivel, sobre a nivel local, pero bueno, sí que me parece que bueno, é un delito contra a naturaleza e que telo aquí en Galicia, pues non nos faría ningún ben. Bueno, pois nos temos que votar en contra porque hai uns informes técnicos favorables. Todos sabemos que cando hai uns informes técnicos favorables a Xunta teria que darlle a licencia porque senón prevarica. Agora mesmo está a pelota no Goberno Central, esperemos a que resolvan. Supoño que Europa tamén terá algo que dicir aí, creo que faltan eses permisos, hasta onde eu sei. Sí. Entonces, nós en principio, si hai uns técnicos que elaboraron uns informes din que é viable poñer eso aí, pois nós non somos ninguén para desconfiar deles. Bueno, e claro que é todavía contaminante tamén. Está xa, a conselleira outro día está a recoñecer, dixo, sei, vai contaminar un pouco, pero ninguén me abajo do río. Sei, claro, nós non, pero supoño que os peixes beberán agua no río, non sei, ou moitos animais. Non corro vin bebendo na toa. Nós directamente do río, agora teño bebido, pero agora non. Pero xa ela medio demostrou que sí, que contamina, pero despois ainda hai que tratarla para antes do consumo. Os humanos, pero os animais... Os amigos tamén terán un control bastante exhaustivo do que fagan.
supoño que esa A ahora... ver, que eso tamén vai ser prejudicial para o tema isto das zonas vulnerables, porque sobre todo no embalse de Porto de Mouros, que para ali por onde vai ir, pasa por ali, o río Ulla. Bueno, tamén vai aumentar o tema dos nitratos na auga. Non sei se... Non sei eu, o que si sei que parece que o BNG, antes das eleccións autonómicas, incluso a querían levar para outro sitio. Entón, non sei. Como? O BNG antes das eleccións autonómicas non a querían implantar en outro sitio, parecíalle que era bo para Galicia, que daba moitos postos de traballo e todo eso. Si, ao primeiro, cando se falou, non ten nada que ver o primeiro proxecto que falaron co que se falou agora. En principio era unha fábrica de produtos téxtiles, non vai falar de 1.500 traballos, de postos de traballo, pero non ten a ver o proxecto que se iniciou co que se posto de traballo dará, presenta ahora. Unha macro empresa como esa dará posto de traballo, digo. Bueno, nos fundamentamos nos informes técnicos, porque tampouco temos demasiada información como a nivel que estamos de trazo, bueno, pues a información que temos é máis ou menos a que se manexa no medio de comunicación e tal. Pero vendo que os técnicos dan uns informes favorables, non podemos dudar da profesionalidade desas persoas. Entonces, nos temos que votar en contra. Votos a favor? Abstención ninguna, en contra... 7, non? Si, falta lista. Sí, falta lista. Non sei. Sí. Bueno, a siguiente, César, había outra, non? Sí. Este será un pouco máis loca. Moción referida ao recoñecemento ás cantareiras de Monzo como transmisoras do patrimonio cultural. A Real Academia Galega este ano dedicalle o Día das Letras Galegas ás cantareiras. Tamén no noso concello foron moitos as mulleres, como no resto de Galiza, que cantaron, conservaron e transmitiron parte da cultura que delas herdamos. Non hai campo da cultura galega no que a muller non estivera presente, porén, sí que estivo nun segundo plano fronte á maior presenza masculina. Moitas foron as mulleres que nos deixaron de algún xeito o legado, unhas veces herdado e outras creado. Todos e todas deberíamos saber das mulleres que deron a coñecer parte da nosa riqueza como povo. Grazas a elas e ás persoas estudosas do noso folclore e tradición como Mercedes Peón ou Xavier Díaz, entre outras persoas que recorreron o país incluindo o trazo. Hoxe atopamos esencias das nosas aldeas espalladas, adaptadas ou evolucionadas polo mundo. Nunca, ata o de agora, o Concello fixera nada sobre isto, e co risco de esquecer involuntariamente algunha persoa hai que nomear a Maruja de Noia, canto a pandeireta, María de Fraga, canto a pandeireta, Lela de Rosa, canto a pandeireta e Hermosín de Seoane, sempre cos seus aturuxos. Estas mulleres son só unha mostra da riqueza patrimonial do noso concello, polo que o BNG de Trazo insta a Corporación Municipal a, primeiro, realizar un estudo sobre as cantareiras do noso concello para termos coñecemento e información de todas elas e do seu legado. Segundo, programar, co formato que desexe, unha celebración co gallo do Día das Letras Galegas na parroquia de Monzo, por ser onde máis testemunhas de cantareiras hai no concello. Terceiro, estudar a proposta dunha distinción ás cantareiras de Monzo seguindo o regulamento especial para a concesión de honras e distinción do Concello de Trazo. E cuarto e último, elaborar e difundir un bando conmemorativo do Día das Letras Galegas dedicado ás cantareiras facendo fincapé nas mulleres de Monzo. Bueno, a idea esta foi dun compañeiro noso lá de Douro, que a presentou, que foi aprobado por unanimidade. Bueno, parece unha boa idea. Bueno, foi así tamén a última hora, como terei a semana pasada, así, a final de semana. Tampouco me dou tempo a estudar un pouco máis. Si que había que investigar, supoño que habrá máis mulleres. Algún modo tamén, de feito, se vai a ser algún tipo de acto. Tamén había que
recoñecer a un home que hai que... De feito, estas mulleres creo que xa non quedan Vive unha unha vida. Vive Non sei se queda unha. Se pode cuidar como a petar hoxe. Sí, vive unha sola e esa que vive non talento. Xa, claro. Mellores. E igual o home queda algún. Así que... nada, é para facerlle un recoñecemento porque ainda o ano pasado cando eu e Xavier Díaz falou moito delas, e sei que teño eu ido falar a outra xente, así que cando vou recollendo por aí e daño ao final máis mérito que a lle damos nós aquí no propio concello. Entón, bueno, era facer un estudo que eso quede aí un legado aí no arquivo para quen queira venir a facer un estudo de todas as recolleitas que se fixeron, que se podían, bueno, pedir a esta xente que tal, ter as guardadas aí no arquivo para quen queira escoitalos ou o que sea. Chai? Bueno, pues eu estou a favor do noso legado histórico-cultural non só do Monzo, bueno, de todo o Concello, que seguramente hai por todo o Concello homens e mulleres que o merecen. Non olvidarnos tamén de estar as duras e as maduras, quer dicir, non só o bo, sino tamén o malo, e a hora de garantir tamén as necesidades básicas do día a día pues, de toda a xente detrás. Bueno, pois nós imos votar a favor desta moción. Parécenos que, como ben di César, a veces valoramos máis o de fora que o que temos nós aquí. O noso solemos valorar pouco. E, bueno, vou argumentar un pouquiño porque nós levamos xa un tempo traballando neste tema. E, como xa sabrán, o 23 de setembro do ano 2023, o Concello de Trazo organizou en Vilouchada un concerto de Xavier Díaz, que fora houbera moita xente. E foi un concerto moi emotivo para ele, así o manifestou. De feito, ao longo do concerto expresou en varias ocasións, como por exemplo, dixo, viroxe a cantar aquí é como regresar ao manancial primixenio, que bota a auga máis pura onde aprendín todo. Foi unha noite maravillosa e emocionante. Regresamos a aquel lugar no que as mulleres de Monzo e Trazo atravesaran o meu peito 30 anos atrás. Cantei a súa cantiga e chorei de alegría e gratitude. A verdade que foi moi emocionante, volcouse moito con esta xente, con estas mulleres. Mencionou en varias ocasións a esas cantareiras de Monzo que ben di César. Tendo en conta ese vínculo especial de Xavier Díaz con o noso Concello, mantivemos conversas con el para realizar un traballo conxunto, poñer en valor as achegas de todas as mulleres que foron portadoras clave das tradicións orais non só as de Monzo, senón as cantareiras e cantareiros, como ben di César, de todo o Concello. Pode adiantarles tamén que o vindeiro 10 de abril Xavier Díaz volverá ao noso Concello para presentar o seu cancioneiro galego Serodio, a través do cal homenexea as cantareiras, protagonista da letra galega deste ano. Será unha data clave para manxar tamén xa as cantareiras. Aproveitaremos ese día para rendir unha homenaxe, estando ele aquí sobre todo. Por outro lado, este traballo vense facendo xa antes de que viñera Xavier Díaz. Como ben sabedes, a técnico de igualdade desenvolveu durante moito tempo, sobre todo cando ven o tempo, fai reunións polas parroquias, estivo traballando na visualización desas mulleres que a reunían nos locais sociais, e, bueno, ali eran as transmisoras desa cultura e das recollidas, e testemunha da súa participación nas festas, con bailes e cantigas que forman parte da nosa historia. Eso por un lado. Por outro lado, actualmente estamos pendentes dunha concesión pedimos unha subvención en colaboración co grupo que temos aquí no Concello, co Xeitosos de Trazo. Pedimos unha subvención. A subvención consiste en recoller e documentar e recuperar as cantigas e bailes tradicionais a través de entrevistas e investigación etnográfica e registro audiovisual,
por todo o Concello, ir facendo como unha recollida e facer un traballo para despois poder traballar sobre iso. E o material recollido será utilizado para a creación dun documental audiovisual e tamén para a elaboración de materiais complementarios, pois facer vídeos pequenos e iso para que as nosas tradicións e costumbres perduren no tempo. Por lo tanto, bueno, quería dicir isto porque Xavier Díaz tuvo un profundo calado aquí e, bueno, como que resurdiu un pouco saber, sobre todo, había xente que non ni siquiera imaginaba, sobre todo xente moza, que neste Concello Cantareiras, pois, anos atrás, que se dedicaban a difundir a tradición, é algo que nós creo que estamos na obriga de conservalo e poñelo en valor. Por lo tanto, nós imos tamén votar a favor da moción traída que trouxe o BNG. Vale, votos a favor? Unanimidade. Pois agora pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Empezamos por César, por BNG. Bueno, vamos empezar. Bueno, tiña aquí unha pregunta polo tema da zona vulnerable a nitratos. Bueno, vou dizer só o día 25 de febreiro, bueno, por parte da Xunta de Galicia, non sei exactamente quen, convocamos para unha reunión. Usted asistiu? Sí, sí, xunto con concelleiro. Sí. Bueno, Sí, creo que eran 8 concellos que estabas bueno, convocados ese día. Estábamos, pero non fomos os 11. Non foron todos, pero sí, creo que somos 11 en total na provincia da Coruña. Pero nós sí que fomos o concelleiro Pepe máis eu, sí. O director xeral de Medio Rural, un Balseiro, sí. Pero pouca información. No, por eso que, a ver, aquí houve personas que sobre todo en Langueis, eu entendo a súa preocupación, normal, non pode ser de outra maneira, pero eu non convoquei ningún tipo de reunión con os gandeiros porque non tiña sentido, porque a información que nos deron, Pepe estaba, non podíamos, nos dixeronnos eso, pero tampouco non había nada en concreto, por escrito non nos deron nada. Dixeron que estaban traballando no tema e que no momento en que tuveran datos concretos que xa nos avisarían para convocar unha reunión. Eu o que se lle pedín foi que cando se fixera a reunión dos gandeiros tiña que vir personal da Xunta, técnicos e personal da Consellería de Medio Rural para poder explicar con propiedade en que se basaban. A preocupación era máxima por parte de todos os alcaldes e alcaldesas que había aí. Sí, claro. Vale, nada, por saber se asistiron. Sí, vin que houbera convocatoria, pero non sabía. Sí, de feito debe estar a foto que hai. Vale, outra, do tema do SAF. Cantas e cales empresas se presentaron ao concurso e cando se abren os sobres? Pois creo que se presentaron 5, e os nombres agora... 5 nombres? 5, sí. Os nombres non os sei de memoria, pero si que podemos pasar, pero ahora mesmo non lle podo... Estaba volveu a presentar? Sí, sí. Ese sí que sei que sí, pero porque xa os nombres soname, pero o resto non... A verdade é que non. E agora mesmo está en fase de licitación, están... Se abrió la documentación, hubo que requerir y... Hubo que requerir a dúas, non? A dúas. Había dúas empresas que hubo que requerir documentación que estaba mal. Eu dunha duda o que presentara porque lle faltaba moita cousa. Pero agora hai que rematar eso e abrir un plazo para abrir as técnicas. As técnicas. Sí. Despois ainda queda económica. É un proceso largo porque é un contrato complicado. Entonces, hai que... Entón, ainda queda por mes. Non. Home, eu espero que non. Espero que non. Acabou o plazo para de requerimento da documentación fai 2 días. Pa semana xa se fixa. Bueno, hai que notificarse, porque unha dudo, non o vin, Inda, pero que lle faltaba moita documentación, E demais, entón, pa semana, a fase esa primeira, sobre o primeiro, eu creo que queda rematado.
Claro que valorar as técnicas xa leva o seu tempo. Vale. E outra cousa, algunha novidade desde o último pleno polo tema da plantación hasta de Belamide? Non. Ou alguna a nivel de mar? Non. Vale. En principio, sí que poden quitar a madeira que está cortada, non poden cortar nada máis, pero retirar sí que van poder retirar, porque tamén a imaxen que dá ahora ali é un pouco lamentable. De feito, falei hoxe pola mañan co medio rural para preguntar se podían quitar, porque realmente ali agora non... O que se me contestou foi que sempre e cando poidan quitar a madeira sin cortar ningún árbol máis, pois que poden retirar. Así lle comuniquei fai media hora e supoño que esta semana, bueno, pois xa o mellor para a semana que ven xa retira, pero polo demais ninguna novidade. Sí que presentaron para pedir os permisos pertinentes, están na Xunta, iso sí o sei, en medio ambiente, en aguas, en patrimonio, que non Se en aguas xa chegou. xa chegou. Pois, Ese farmazado. Vale. En principio non é. Vale, é un último razo pregunta que vou insistir nesto hasta que este aquí, polo tema do pexón. Bueno, supoño que non se avanzaría moito ainda. Eu dou moita importancia, vou traer este aquí todos os días, casi a pleno. E insistir hasta porque me parece de vital importancia, o máis importante do noso futuro está no pexón. Entón, xa sei que está aí o tema de que xa temos falado da vou contestar defensa, pero pode seguir avanzando. Creo que vai pronto agora, traballo que facer. Ou se vai pronto o tema de Benza, polo que a última noticia que teña da semana pasada, dime que entre maio e xuño que iban a entregar xa definitivamente os títulos das fincas, e despois a partir de aí, pois, as modificacións hai que facelas parciais, claro, non modificar, o pexón é reciente. Sí, sí. Bueno, eu creo que xa explicou que un día María José, a Xunta tamén, si do que temos feito non hai, non sei que porcentaje temos que ter ocupado, canto? Non dá máis. Non me acordo do porcentaje, pero quero dicir, se aquí non se fixeron casas, non se van a ampliar aquí. Claro. Eu Pode ser que non se fixaron porque o pexón non está... Xa, César, pero eu digo que supoño que o sabes, non? Pero bueno, eu creo que nas zonas onde máis interesa modificado, que é onde sí que se construiu. Sí, eu creo que en algunha zona sí que nos van deixar, nalgúna zona, ou teño esperanza de que nos deixen. Pero bueno, eso ahora é que non ten sentido ningún que ahora empecemos con modificación parcial do pexón, se saber en Benza como vai quedar é máis en trazo. Entonces, no momento que se paga, faise todo xunto. Nós temos tanto interés esos núcleos sí que hai que cambiarlos, porque non nos coincide o pexón como deixaron eles, entendes? É unha... O pexón é anterior. Pero despois, xa sabes o criterio que ten a Xunta aquí. Nós temos o mesmo interés. Traballar e meter presión é... Pode estar seguro que temos o mesmo interés ou máis para que isto medre, porque ao contrario, estamos baixando a población e é moi preocupante. Sí, sí. Entonces, pode estar seguro que estamos aí todos os días pendientes de que isto non decaia. O objetivo é ese, pero a ver se o conseguimos entre todos. Tamén sería bo, eu creo que é unha función que xa dixen alguna vez tamén, que onde hai vivendas que están baleiras, porque polo menos que as alquilen, porque agora mesmo os alquileres é algo que é moi importante, están preguntando para alquilar, pero a xente non quere alquilar. Entón, claro, se non queren, non nos podemos obligar, no momento non podemos. Está claro, pero pode ser incentivar de alguma maneira. Hai que tratar de concienciar a xente de que, eso, de que se empadronen aquí, porque agora está vindo xente de fora, non? A ver como imos salvando. Bueno, seguiré insistindo, pero hai que traballar duro nisto. Sí, é importante. Bueno, pola miña parte acabei. Hoxe non está o noso compañeiro Jorge do PSOE. Bueno, díxome se lle podía transmitir aquí unha queixa que lle transmitiron aos veciños aí. Aquí no pabellón, que dixeron, bueno, que cando chovía que corría auga polas paredes abaixo. Bueno, isto fai pouco que se amañou ainda, non sei se foi o verano pasado ou ainda despois do verano, que se andou aí na coberta e, bueno,
xa teñen coñecemento. Sí, xa, de feito, estuvo ali con unha empresa o outro día mirando a ver como podemos facer. Un dos problemas que temos é os canalóns que están polo medio e dúas follas que veñen xa por dentro. Xa atascan, entonces xa rebosa auga e é un dos problemas que temos. Pois eu creo que o tempo hai vostede que quitarlos para fora. Sí, o que foi mirar do ali unha solución que pode ir ben, que é poder poñer unha rejilla para que as follas non entren no canelón. Buscar a solución. Porque despois eso tapou no canelón, o canelón desborda todo. Sí, si se miramos a Se pon unha rejilla todo a largo, eso evitaría que as follas se introduciran no canelón e taponaran as bocas. Agora que parece que dan bo tempo, a ver se podemos subir, que poden subir e ayudar. Xa estuvo esperando por culpa disso. Vale, Señor, traslada a Jorge. Nada máis. Charo, por favor. Sí, bueno, antes de nada quería agradecer a invitación ao acto deste sábado de Rosalía. Por desgracia non podo asistir por motivos personais, pero bueno, que nada, que moitas gracias por haberme invitado. Hombre, é un acto institucional, temos que, o sea, a obligación é invitarvos. Bueno, e agora vamos a empezar. A ver, eu que estuve mirando as facturas e todo eso, e vin que gastamos ao mes nunha empresa de mantenimento de electricidade casi 4.000 euros. Pero ao mesmo tempo pagamos a maiores pois outras facturas a esa mesma empresa. Gostaríamos saber que abarca realmente ese mantenimento, por que se pagan esos 4.000 euros? Ese é un mantenimento que hai de fai... Pero que abarca eso? Pois abarca que cando falla unha farola ou cando, pois, por exemplo, cando hai unha tormenta e saltan os mandos nos contadores, pois ten que vir a... Que este disponible, básicamente. Sí, as facturas que se pagan normalmente son os postes, que hai que poñer novos, ou as farolas que hai que poñelas novas. E claro, eso conleva un camión, a mano de obra, eso está así de moitos anos, eso é... temos que sacalo con concurso. Claro, é que me parecen moitos cartos para que, por exemplo, despois ainda me chamaron este día para dicirme que, por exemplo, marcha a luz. Aquí no Pai de Trazo non hai nin para quentar un biberón. Sí, eso é o que pasou outro día. Marchou, non sei, veu pronto, pero sí que faltou. Bueno, faltou Bueno, pasará cada vez que marcha a luz, porque se non hai nin un generador, nin, quero dicir, nin a empresa está, nin esos 4.000 euros non poden incluir os que teñan. Ese contrato, me podía dicir mellor a persoa que acoste foi na lista, porque foi feito por ele. Agora mesmo, se lle digo a verdade, o contrato non sei nin que conleva nin que non. Outra cousa é que sí que é certo que o outro día o do pai nunca pasara, desde que eu estou aquí nunca pasara, pero sí que me chamou Laura e a verdade é que me preocupei un pouco, porque eso é preocupante. Sí, claro, a ver, es que hasta tuveron que chamar aos pais para que levaran auga. Sí, foi a solución que lle dei, porque nese momento eran as 8 da mañá e non había claro, antes de que queden sin comer, obviamente, pero... Pero sí, eso temos que... É moi lamentable, verdad? Eso temos que miralo, porque, xa te digo, nunca... Non te acordas das cousas hasta que pasan, e non pasara nada, e o outro día pasou, e a verdade é que quedei así como tamén, igual que lle pasa a usted, pensei, digo, isto temos que dar unha volta. Sí, para ver se que en Trazo, pois tampouco non é, quero dicir, non é nada raro que marcha a luz. Aquí en Viaño, porque non nos suele marchar máis, pero bueno. Pois ainda hai suerte. Vale. Por exemplo, se hai un sinistro cunha farola ou así, eso cubre o seguro do sinistro, non? Sí, cando son... Cando le dá un camión... Sí, o seguro do vehículo. Sí, eso dase parte, abono... Porque por aí vin algunha factura de sinistro de farola e tal, pero bueno... Sí, pero bueno, unha cousa que nos lle paguemos e despois nos temos... O sea, nos reclamamos o seguro, sabes? Reclama, primeiro paga o concello e despois reclamas o seguro. Sí, porque, bueno, o seguro normalmente non solemos poñer a farola antes de que o seguro abono, non, María José? Sí, pero hai veces que urxe poñer a farola porque está nun sitio complicado e que a veces tens que poñela antes de que o seguro che abone. Vale.
Vale, perfecto. Por outro lado, unha pregunta que xa trouxe máis veces eu tamén. Como está a día de hoxe a Eder de Chaén? Pues está funcionando, sin problema, está... Hai pouca xente enganchada, ese é o problema, pero bueno, temos que falta algo ali que non sei se lle poñería xa algo que... Hai que poner Faltaba, hai algo aí, unha villa, non sei que era, non sei que e unha reja para proteger por seguridad en el trabajo. Que ti xa tendes o sistema de como vades a facer o enganche, o sea, xa hai unha empresa que xa está a empresa que a leva, Espina del Pin, xa está aplicada a ela, que decir, xa, que a última vez que preguntei todavía non estaba, por eso pregunto. No, ahora mismo están, porque os cestos hai que limpalos, evidentemente, onde están os, como se chama, o bombeo, pero bueno, tampouco ten moito funcionamento porque xa digo, de momento hai pouca xente enganchada, pouca xente se conectou á rede. Vale. Outra cosa que quería preguntar tamén é canto temos de remanente de tesorería a día de hoxe para gastar? Hombre, ahora mismo non sei, pero que agora en breve imos a aprobar os presupostos, nos tres presupostos ao pleno xa se vai a saber. Pero bueno, aí se a secretaria entrou en todo ese acordo da cantidade, non manexo esas cantidades. Era o que preguntaba, bueno, estamos case en abril e todavía non hai presuposto, entón por eso... No, pero bueno, nós agora imos traer en breve, malo será, se o goberno central aguanta do 23, o trazo 3 meses máis tamén aguantamos. Malo será, e no, ahora verán en breve. Eu pregunto que está o local. Estamos elaborando neles. Vale, moi ben. De calquera maneira, o que haxa non se pode gastar, mentras non se aproben os presupostos do Estado. Solo en deuda, e nós non temos. Eso afecta-nos, por eso dicía o Estado, porque nos está afectando a nos. Xa. Pero bueno, pregunto por os locales, gastar, porque ao nivel estatal, pois non... Solo poden gastar os concellos que están endeudados. Curiosamente. En pagar as deudas. Claro, só para amortizar a deuda. Pois, se hai que empeñarse... Eu creo que casi compensa. Entraron en vigor as regras fiscais outra vez, estas da Unión Europea. Sí, que non se pode gastar máis de... Non se pode gastar máis, nin subir o presuposto máis do que mandan eles. Vale. Despois estuve mirando tamén Estou mirando a Lei de Contratos do Sector Público. Según o artículo 63.4 desa lei, a publicación de información relativa aos contratos menores debería realizarse polo menos trimestralmente. Pero entrando, para miralos, o Concello de Trazo non está cumplindo coa lei. Por qué? Non entiendes, na plataforma, onde entes? Na páxina do Concello? Na plataforma de contratación pública. Pois eso, eu non era da plataforma, pero de todas formas... Non, claro que non. Os contratos menores de todas formas van cando non estás nas... Sí, pero ten que ser van nas públicos. comisións de goberno. Ten que ser públicos, por aí teñen que ser públicos. Bueno, pois xa falarei que a persoa que dará eso, a ver. Vale. Vale. Teño entendido que cando veu o concelleiro aquí ao colexio prometeu unha partida de diñeiro para arranxar certas cousas. Non sei se sabe algo de como está eso, non? De momento non. Recordeillo fai pouco que estuve con el, esa da Consellería de Educación, dixeronme que farían. Supoño que están esperando a que remate o curso. Para non poñerse a traballar. Parece ser, polo que entendín, que xa tiñan, que hai outros concellos que xa teñen, que si xa está, xa hai partidas destinadas, e Trazo non aparece para nada. Pois, eu tengo compromiso firme de que nos vai arreglar o que prometeu ali, vamos, o que firmado de palabra. De palabra, non? Eso, repito, eso é da Consellería de Educación.
Vale, despois quería preguntar tamén, porque tamén revisando un pouco as facturas, vin que a día 14 de junio, se non me equivoco, saliu a factura da comida dos maiores. Esta factura está íntegra, quero dicir, o que costou a comida dos maiores foi esta cantidade, a que aparece nesta factura. Non sei que cantidade era, pero bueno, se usted ten alguma duda, pida a factura. 16.404 foi esa cantidade real que costou. Non sei que trata de decir con eso, se No, ou está inflado, ou está, non sei. No. Home, claro. Solo estou Como preguntando. íntegra, non sei, é que non entendo o que quero que foi. Si, o que comemos, eu tamén estaba aí presente aquel día, o que se comeu aquel día, esta é a factura desa comida. Eso é o que pregunto. Claro, se está aí. Isto, quer dicir, está todo aí íntegro, non? A ver, sinceramente, pareceme moi barato, por eso pregunto. Bueno, pois, hecho que hai, se está na factura é o que hai. Vale. Pero se hai algunha duda, podes pedir factura, se non hai problema ningún. Non, entendo que esta é unha única factura. A música é a parte, a carta é a parte. Claro, pregunto pola comida. Entendo que esta é unha única factura, que non foi dividida ni nada máis. Home, se non aparece outra con comida, supoño que non foi dividido. Digo eu. Vale. Como iba a ser dividida? Como vamos a dividir unha factura? Eu pregunto, nada máis. Por último, para terminar, quería pedirlle que, que rescindira o contrato de case 6.000 euros co periodista para as redes sociais, porque non vexo nin a necesidade de telo, nin a necesidade do gasto, e ademais parece un abuso pola súa parte. É a súa apreciación. Correcto. Vale. Tomo en consideración, vale? Pois moitas gracias. Gracias a usted. Algo máis? No, pola miña parte. Bueno, pois nada. Se non hai máis nada que debatir, levantamos a sesión.